Salvamento marítimo, lo primar cuarta Ville 416, cambio. Sí, lo primar, cambio. Acabamos de atopar unha lancha esraquizada na ría, cambio. Identificou a lancha, cambio. Sí, é a Catalina, cambio. ¡Mario! ¡Vamos! Onte fun de putas con meu pai. E fixáchelo? Claro, meu pai di que a primeira vez hai que facelo cunha puta. E iso? Pois así non levas sorpresas cando colles moza. Veña, Sego, eu teño que marchar para casa. Cando vai teu pai para a Marea? Hoxe pola noite. Vaise para moito? 6 meses, a Terra Nova. De onde ves? Da praia. Eu non sei para que carallo lle mercamos os libros. A ver, que aprendiches hoxe? Non sei. Como que non sabes? Algo che aprenderían. O mestre ensinou no descubrimento de América. E cando foi iso? Cando os reis católicos. En que ano? A ver, que? Non sei, non me acordo. Ven aquí. E crees que son parvo ou que? De mí non te riste. Senta. Ainda non o mandou estudiar. E ainda que o mandase tampouco saberías. Estudia, Mario, estudia para ser alguén o día de mañá. Esa é a única herdanza que chimos deixar. Xo sei. Pois entón aproveita o tempo, así o día de mañá non terás que ir ao mar como a min. Ou ti pensas que me gusta estar fora medio ano? Xa está ben, deixo o cativo en paz. Ti que carallo rosmas? Que queres que sexa morto de fame o día de mañá? A culpa xa é do desgraciado ese que canda todo o día. Sego non é un desgraciado.
podes así mullar. E coida do rapaz. Ten moito cuidado, vale? Creo. Mal. Pero yo le juro que fui a pescar. No es eso. Vuelvo otra vez desde el principio. Como casi todos los sábados hoy fui a pescar el muerto. ¿No sabes lo que está mal? No, señor. Vuelve a tu sitio. ¿Quién lo sabe? Toño. Tenía que decir, hoy he ido a pescar. Eso es. Porque el tiempo de la acción no ha terminado para el hablante. Esa es la diferencia entre el pretérito perfecto y el pretérito indefinido. Si no sabéis hablar, no sabréis haceros entender por los demás. Hoy fui a pescar, hoy he ido a pescar... Va, pero a quen carallo lle importa? O que importa é se pescaches ou non, e ti pescaches. Sí, iso é certo. Ves? O Matías non ten nin puta idea. E o Toño un lampecús de merda e un paspán. Se puidese dáballe así. Bimba, bimba, bimba. Por que dis, home? O outro día peguei un balonazo e case rebenta. Es un troleiro... Un troleiro e un chulo de merda, sempre presumindo. Ainda lle hei de dar, xa o verás. Mira, aí vai. E vai co seu papá. Vas ver. Vémonos mañá. Acabaches, Mario? Sí, tome. Hola, Sego. Hola. Oxe, como na de Sego. De acordo, non volvas tarde. Vale, adeus. Ala, vamos. Adeus. Ata logo. Diga. Sí. Oe, Mario, é certo que a tua nai vai ir limpar casas? Sí. Que putada que teña que traballar, non? Quen cho dixo? Dixeron yo a miña nai na lonxa. Hostias, mira esta puta. Que boa está. A ver. Que melóns ten. Mima. Canto custará foder unha destas? Non sei, moito. Tes máis revistas? Sí. Hostia, de onde a sacaches? Tiñas meu pai. Veña, que? Marchamos xa? Non sei, tío. Merda, aí ven o mamón de Toño. Oe, sabes quen vai vir limpar a miña casa? A nai de Mario. Queres que che parta a cara, papá, hostias? Vaya merda. E ti por que non lle dis nada? Parte a cara. Que queres, é verdade?
Pois dille a túa nai que non vai a limpar a casa dese su normal. Non entrades? Temos cousas que facer. Lamento o teu pai, Mario. Gracias. Veña, vamos, que nos vai pillar aquí o Matías. Eu case vou quedar. Pois ala ti. Entramos. Pódeme dar traballo, señor? E que podes facer ti que me interese? O mesmo que o meu pai. Sinto, rapaz, pero ele era mariñeiro e dedico-me ao transporte de mercadorías, así que non vexo o que podes facer para min. Está ben, pasa por aquí mañá, a ver que podemos facer. Gracias. Arre carallo co rapaz, é de ideas fixas. Onde estábamos? Non tens nin puta idea, hai lle quedar entre os ollos. Deixasme. Non. Se non me deixas, conto a papá. Tranquilo, home, despois disparas ti. Oe, Mario, e que pensas facer cos cartos que gañas? Non o sei. Pois eu, se traballase pro Veiga, o primeiro que faría sería mercar unha bici. E despois... volver ás putas. Lévasme. Si, ó, Andresiño, mañá mesmo. Merda! Entón, canto dis que me vas pagar eses cartos? Cando as cousas me vayan un pouco mellor, xuroche que che pago ata a última peseta. Iso me dixeche a última vez, ainda estou esperando. Hola. Hola. Está o señor Veiga? Esperad un momento. ¿Qué? Hostia, mira. Vinte. Manuel, mira, aquí están os nenos. E ti de quen ves sendo? Son fillo de Rodrigo, dos escapadores. Claro, home. Xa me soaba a min a túa cara. Tedes fame? Non, señor. Si que tedes, ó. Eva, prepáralles uns colacaus. Vos esperad un momentiño, eh? Imos facer unha cousa. Teño un terreo no que me ia facer un galpón. Construíosmo e quedamos en paz. E de onde vou sacar os cartos para contratar os obreiros se non podo pagarche? E quen carallo está a falar de obreiros? Faino ti, que che axude o teu fillo. Veiga, por favor. Ainda vas ter collóns de me dicir algo, que conste que che estou facendo un favor. Acórdate de Cholo, o de Fontán, o que lle debía a Xan Neto. Así saldamos contas, de acordo? De nada, eh? Gracias. Vos, vinde para acá. Que tal está a tua nai, rapaz? Ben, señor. A ver se pasa un día pola tua casa. Teu pai era moi amigo do meu irmán, que en gloria estea. Embarcaran xuntos a Capetón, e portouse moi ben con el. E eu diso non me esquezo. Ti sabes a que me dedico eu? O extraperlo. Pregunteiche a ti. Eu dedícome ao transporte de mercadorías, está claro? E pobre de vos ides por aí dicindo outra cousa. Veña, pois xa podes empezar cando queiras. Dame dai eses xornais. Eu? Manda carallo. Pero teño cara de regalar os cartos ou que? A ver... Envolvede estes cartóns, e cando acabedes, levadalle un par deles a Luís, o do bar. Sabedes quen vos digo, non? Sí, señor. Moi ben. E se vos preguntan, decides que os atopastes por aí tirados nunhas silvas. De acordo? Hola. Hola. Está teu pai?
Ainda non chegou. Queríaslle algo? Viña atrás de isto de parte de Veiga. Gracias. Vas ir pola noite a verbena? Non sei, que igual teño traballo. Vaya, pois se vas, xa nos vemos ali. Vale. E vasme sacar a bailar? Pode. Paréceme que esta se che quere adiantar as putas, eh? Mira, Sego, que che dean polo cu. Ja, ainda che vou dar eu a ti. Que crías? Que non me ia enterar? Que vou facer contigo, Mario? Non quero estudiar, prefiro traballar. Non ves que así non va a ser ninguén na vida? O señor Veiga é alguén moi importante. Veiga é boa persoa, pero é un contrabandista. Calquera día leva o preso á Garda Civil. Ti que queres acabar así? A ver, queres acabar no cárcere? Polo menos vostede non terá que traballar. O meu traballo é un traballo honrado. Pero eu non quero que traballe. Marcho para a festa. Xa estou, vamos. Sí. Sinto moito que rifases coa tua nai. Imos bailar? Non, que bailo moi mal. E que máis ten? Ademais, non me apetece estar con xente. Prefiro estar só contigo. Bañámonos. Como nos imos bañar agora? Ti Veña, estás vamos. polo? Mario! Mario, es un neno. Non ves que a auga está moi fría? Isabel. Que? Mario, é certo que se acoitides con mulleres? Non. Veña, sigo, rápido, rápido, rápido. Vai, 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 veña esas caixas. Rapidiño, veña, veña. Vai, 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 vai. Mario. Cantas caixas veñen? 80. Xa chegaron 8 rapazas, cambio. Pois veña, rapidiño que hai que fodelas a todas, cambio. Vamos apurando, vamos, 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 vamos. Vai, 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 vai. Veña esa caixa, esa caixa. Apurando aí, apurando aí. Veña, colle aí, esa caixa. Veña, veña, vamos, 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 vamos. Veña, que se pone fondo, veña, veña. ¡Última! ¡Última! ...68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79... ¡80! ¡Vale! Una, dúas, tres, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13... Veiga, xa están aquí. ¡Abre!
vencendo facho. Merda, xa se meteron entre as bateas. Va, deixos que se maten eles. Merda! Isa, que faces perto estas horas? Agardarte. Que, como foi? Ben, sin novidade. Trouxe uns cartóns para o teu pai. E a mí non me traes nada. Isa, veño reventado. Mañá o que queiras. Pero hoxe, a dormir. Xa, como sempre. Dame un biquiño, anda. Isa, onde vas, muller? Ai, recorda que mañá tes que levar a tua nai ao médico. Ven aquí, rabuda. Que? Agora sí, non sempre ten que ser cando queres ti. Claro. Déxame en paz. Mario, ti estás ben comigo? Claro. Non sei, nunca me contas nada. Isa, que non hai nada que contar. Non confías en min. Se non confías en ti, en quen ia confiar? Bos días. Bos días. Bos días, Mario. Que, como vai o traballo? Ben, non hai queixa. Vai, non tan ben, que cada vez o vemos menos. Se andase embarcado, aínda o veríamos máis. Xa vou eu. Bos días, Mario Ferreiro. Non se preocupe que xa leva Isabel ao médico. Vale. Non che importa, verdade? Claro que non, non te preocupes. Ah, hoxe como na de Vega. Vale. Que tal, Mario? Que eres un abogado? Non, non fai falta. A ver, dime. Foi boa a descarga donte? Onte estaba en Pontevedra. Teño testemunhas. Eses cos que vas de putas as fins de semana. Que opina a tua muller desa historia? Que eres, Castro? Teño entendido que estes son os que che gustan. Mirade que está aquí, Castro. Así que Castro mandou buscarte. Quería saber cousas sobre a descarga de onte. Merda, comes. Pero está farto de saber que ninguén lle vai contar nada. Que? Tiveches problemas cos da fiscal? Non, seguiron un pouco, pero nada máis. O que
si imos ter que mercar unha lancha nova. Cada vez está máis fodido despistalos. Non te preocupes. Xa falei esta mañá co astaleiro de Vigo. O que lles fai as lanchas a eles. Encarguei 2 novas máis rápidas que a súa. Van de cu. Perdón un momentiño. Podo facer unha chamada? Sí, claro. Xa sabes onde está o teléfono, non? Sí. Volvo nun tris, Veña, Seigo, non tardes. Podemos falar un momento, Mario? E que? Como está a túa nai? Aí anda, fodida do pulmón. Vai, ó. O que tamén está mal é Toño, o fillo de Renato. Acordaste del? Sí, fomos xuntos á escola. Que lle pasa? O de sempre. Está metido no vicio e foise llamán pedindo cartos. É igual ao defunto do pai. Creo que o teñen nun hospital, nunha habitación, con non sei cantos. Unha mágoa. Pois que o meten nun privado, non? Un privado se debe ata a camisa. Non sei que carallo lle ven a esa merda. Non saben nin o que lles dan. É pura química. A ver, yo, déxeme aquí a máquina. Déxeme aquí a máquina, que vou facer truquiños, a ver, Díxame aquí, a ver, ti, tamén queres que che acorde o qué? Veña, pois nada. Mañá sacade todo o tabaco do almacén. Van facer un rexistro por sorpresa. Boas noites. Hola. Que tal, Mario? Que? Que lle dixo o médico? Deume un volante para ir a Santiago ao Xeral dentro de 2 meses. 2 meses? E ti non dixeches nada? Non sei, que lle ia dicir eu? Como imos agardar 2 meses? Habrá que leválo a un privado, digo eu. Oi, que che pasa? É que parece que non as pensas, hostia. Se fose tua nai, dabaste máis vida. Para xa, está sacando as cousas del lugar. Pero ti que queres? Metela nun hospital, cunha habitación chea de camas ou no corredor? Deixa o xa, Mario. Non se preocupe, dona Catalina, que non pasa nada. Quere que lle prepare algo, un cafeciño? Veña. E ti vai parando, É boa, Mario. Tes que coidala. Xa sei. Isa... Isa. Que? Que ando preocupado por miña nai. Teño medo que lle pase algo, entendes? Eu tamén estou preocupado, o que crees? Tamén lle teño moito cariño, vale? Sinto, de verdade. Non sei que che pasa, Mario. Cada día estás máis raro. Cada día contestasme peor. Non sei se tes problemas. Non me contas nada. Non sei nada. Anda, ven aquí. Queda unha. Xa está, arreando. Logo, abreste a porta? Sí. Que prefires, Miami Vice ou Falcon Crest? Miami Vice, que teñen unhas lanchas caralludas. E logo ti onde vas, home? Que pasa? Que pasa? Vaite para ali, anano de merda. Andrés, vente. Pasa dun mamón do teu irmán. Como que mamón? A ver se vas levar unhas hostias. Ti e cantos como ti, cachalote. Podo levalo? Veña. Toma. Pero xa non fumo, mona. É para que cales. Bo. Aquí Sony Croque. Escoitas metas. Cambio. Alto e claro, cambio. Dicho o capítulo de onte, cambio. Negativo, cambio. Estivo caralludo, meu. O tenente Castillo de 14 dunha movida... Dunha banda rusa ou algo así, que querían roubar unhas cabezas nucleares. Entón mandou a Taos e Sony a investigar. Entón salí nunha festa, colega, chea de tipas pero impresionantes,
final pillaron e deronlles unhas hostias aos rusos. Va, como sempre, non? Foron para casa máis tranquilos que pouco. Bola a mazo, meu. O que pasa é que eu creo que o negro lle teñe manía. Porque sempre o poñen de traxe. E en Miami... Debe de ir un calor de... moito carallo. Oi, por certo, vou botar aquí nela. Que lle poño o Celta? Merda. Dá a volta. Bos días. Home, que tiñas que ser? Que faz por aquí, segundo? Nada, me dando unha voltiña. Que levas detrás? Nada, unha pirolada. Que levas aí? Un motor para unha lancha. A ver, ensínamo. Veña, circula. Cago na cona. Os máis pesados que a puta que os pariu. E que querías? Que te fosen escoltando? Agora xa non é como antes, segundo. Cada vez é máis difícil compralos. Xo sei, cona, pero póñeme enfermo, hostia. Vale, é igual. Quería falar con vos de outro asunto. Ti dirás. Se é polo de onte, tranquilo, As caixas xa están ben guardadas. Non, non é por iso. Coñecedelo coa línea 55? Non. O Boticlub? Que? O case cunha sobrinha da miña muller falta da casa dentro hai unhas semanas e dixéronme que estaba ali. Pero de puta? E de que hostia vai ser? De porteira? E que queres que fagamos? Se vos digo a verdade, a min importa un carallo que estea de puta ou de puto, ala ela. Pero a miña muller teme farto. Quere que a saque dali e lles dé un bo susto a eses fillos de puta. Tedes que me facer ese favor, Vale, vale. Estás seguro que che dixeron ali? Non estarán noutro sitio? Que? Quero dicir que o mellor xa mandaron para outro local. Dubidas de min? Estás dicindo que non sei o que digo? Que pasa, Veiga? Estás me agachando algo, segundo. Veiga, déxate de coñas. Mira, segundo, levo nisto máis de 20 anos por parvo. Veiga, hostia, son eu. Non che estou mentindo. Cheiras mentiras, segundo. Cheiroas. Non me busques que me atopas. Manuel, sube. Está aquí Andrún. Veña, vamos por arriba. A ti que conache pasa? Merda, agora ti. Veiga, tamén se pode enganar. E ti podes aprender a calar. Aquí manda el. Xa te podías ter un pouco máis de respeto. Que tal, Andrún? Que? Que, como estás? Xa ves, tirando. Como a todos. Que tal, Mario? Ben, non hai queixa. Hola, Sego. Ben, que mellor nos imos tirando, así quedades máis tranquilos. De acordo. Hasta logo. Vai, oi, xa soubeches que pillaron os de Barreiro? Sí, eu de parvo pensando que só andaban ao tabaco. Está todo o mundo igual. Os de Valirón e os de Suso do Percheiro xa están tamén en tratos cos colombianos. Iso é o que vai acabar con nós e non os xuíces. Con nós e con toda a vila. Aquí tendes. Gracias, Eva. Gracias. Estiven mirando unhas cociñas na de Eduardo e que a que temos está un pouco anticuada e había que cambiala xa. Ti como ves? Ben, escolla que queiras. Pois había unha que me gustaba bastante, pero esa igual é un pouco cara. Canto? Home, terían que coller as medidas e facer as contas, pero bótalle $500,000, tranquilamente. Isa, se che gusta non hai ningún problema. Queres vela comigo esta semana? Non sei se vou poder. Mellor escollela ti e xa está, vale? Vale. Tomamos algo antes de ir para a casa? Sí, veña, vamos á áncora. Que hai, parella? Hola, Sego. Mario, ves estralo buga? Non, agora non podo. Veña. Tranquilo, xa levou as bolsas. Gracias. Ata logo. Ei, vaya bicho, Pois xa verás como anda. Corre Cristo bendito. Hostia, do trinque, macho. O Lito está feito un fillo de puta de carallo, tío. Pois non me quería colar o equipo de música aparte. Non lle dei nos fociños de milagre. Canto che gravou?
canto che saiu o xoguete? Sobre 4 kilos, por aí. Ben. Oh, non había máis caro? Sí, sí, pero non mo quixo vender en negro. Oye, falando en serio, iso do concesionario está caralludo para branquexar. Estou pensando en montar un. Ou 2. Home, por poder podes montar unha cadea. Así das máis o cante. Tío, que pasa? Non te poñas serio que estás moi feo. Vamos a Pontevedra, que hai que metela en quente. Os vai na resfriando, que primeiro temos que ir á colina a arrasalo de Beica. Sí, sí, habemos de ir, pero facémoslo nun tris á volta. Ademais, non se mesturan negocios con placer. Veña, vamos a Pontevedra, que eu teño ganas de marcha, amigo. Veña, Mario, vémonos mañá. Ala. Oiches, corazón, por que non vas tomar outra? No. Sí, anímate. Pero máis agora outro día, veña, vai. Vale, pois como a ti queiras. Adeus, corazón. Nada, neniñas, vamos. Bos días. Boas tardes. Mario, non te deberías deitar tan tarde. Podesme facer un café e unhas torradas. Que vas a almorzar a estas horas? Tampouco que propoñes así. Hola, Isabel. Hola, señora Catalina. Hola, Sego, canto tempo sen verte. Sí, que últimamente andamos moi encerellados. Ti que fas así? Acabo de ducharme, vou almorzar. Vai tomar polo cu e cámbiate, ó. Que tal, Isabel? Ben. Os pais mandalle saúdo, señora Catalina. Gracias, Sego. Sego. Bene, pois nada. Ata outra. Adeus. Pero que faz, filliña? Marcho, dona Catalina. Estou cansa. Ai, Virxe Santa, pero que dis? Non é por vostede, de verdade. É que estou aburrida. Xa non teño gana de seguir pelexando. Cada vez que aparece Sego, acabouse. Xa non hai nada máis no mundo. Veña, muller, que non é para tanto. Paso as noites en vela, dona Catalina. E teño medo de que un día... Iso non se pode evitar. Sei, non, pero é que son demasiadas cousas. Últimamente non facemos máis que rifar e... como se fose outra persoa. Pegouche? Non. Iso nunca. Veña. Todos os matrimonios teñen as súas cousas. Hai que saber aguantar. Perdoe, pero iso era antes. Eu nunca sei para aguantar. Mira, podemos facer unha cousa. Se queres, marchas para casa de teus pais uns días. E cando esteas máis tranquila, volves. É vostede moi boa, dona Catalina. Pero non pode ser. Que carallo facemos aquí? Non íamos a colina? Sí, pero vamos tomar algo primeiro. Temos que falar, vale?
2 gin tonics. Agora mesmo. Que hai seu? Hola. Oi, Mario. Quería falar contigo da historia esta da sobrinha de Veiga. Que pasa que a sobrinha de Veiga? Non podemos facer nada. Nin dalle unhas hostias ao dono do Colina, nin sacar a moza. E iso? Porque o dono son eu. E a rapaza morreu aí máis. Que hostia estás dicindo? Morreu aí un mes, se quedose. Cago na puta, Sego. Ademais, dende cando tes timpo ticlo? Escoita, ven aquí. Mira, un local así dá moitos cartos, pero custa unha pasta. Esa pasta emprestarmos colombianos. Así que agora estou utilizando toda a leria que temos montado con Veiga para meter coca e saco dende ali. Seu, pero como te metiches nesa merda? Estás mal da cabeza? E por riba colle a sobrinha de Veiga. Pero como carallo a saber eu que esa puta era parente de Veiga? Mira, Mario, telo que entender, meu. As cousas están cambiando. Agora a pasta está na coca. O tabaco xa non é negocio. Agora ou te pasas a coca ou quedas fora. E Veiga vai quedar fora, xa o verás. Sego, nós traballamos para Veiga. Estamos con Veiga, entendes? Hostia, Mario Esparta. Non sei que merda queres facer ti, pero eu quero ser alguén. E co tabaco xa non podemos subir máis. Veiga vai te matar. Non se ti non llo dis. Que vas facer, Mario? Eu que con a sei. Mario, ¿quieres un tiro? No, gracias. ¿Es un cigarro ahí? Pilla. Quédenche poucos. Nah, deixa estar. Que? A que está cara ayuda? Sí, tío. E a canto che saiu? A 5 talegos o gramo. É un pouco cara, pero paga a pena. Mamá. Isa. Mamá. Isabel. Isabel! Deus de misericordia, acolla as oracións que che presentamos por esta nosa irmá Catalina que acaba de nos deixar e abre as portas da túa mansión. Por Xesucristo, noso Señor. Amén. Dalle, Señor, o descanso eterno. Que brille sobre ela a luz eterna. Descanse en paz. Amén. Podedes ir en paz. Damos gracias a Dios. Lamento. Xa me dixeron que Isabel marchou da casa. Tamén cando veñen todas xuntas. En fin, xa sabes, por o que queiras, ti somente chama. Gracias, Veiga. Oi, estiven pensando en poñerlle Catalina a lancha nova, por ela. Xa falaremos. Sinto moito, fillo. Sinto, Mario.
Sinto, colega. Mario, sei que non é o mellor momento. Non lle dixe nada. Gracias, meu. Teño que falar con el. Pois fai non. Pero non podo, hostia. Que carallo lle digo? Era o chulo de Ion que dou a sobrinha e vai a que magua, a pobre morreu. Sego non vas poder seguir moito tempo dándolle largas a veiga. Xo sei, merda, xo sei. E acórdate de quen che ha de comer. Ese é o problema. Hola. Poñoche algo. Un viño. Trouxenche algunhas cousas que deixaches esquecidas. Gracias. Que queres, Mario? Quero que volvas a casa. Mira... Sinto moito de tua nai. Gracias. De verdade. Estiven pensando moito estes días en volver contigo. Pero... Isa, podemos esquecelo todo. Que queres que esqueza, Mario? Que a cada pouco ias de putas consigo? Esas cousas non volverán pasar. Veña, Isa, dame unha oportunidade. Estou cansa, Mario. Estou cansa de agardarte polas noites. Estou cansa dos teus amigos. Estou cansa de non saber nada de ti. Estou cansa de ter medo. Sabe lo que é iso? Só che pido unha oportunidade. Ti crees que serviría de algo? Podemos volver sair xuntos. Ir á praia. Bailar. Pero, Mario, ti non te das de conta de que os dous cambiamos? Agora todo é distinto. De que me estás falando? Pois de como está indo todo. Antes era o tabaco, agora as drogas, Mario, que é unha loucura. Isa, que eu non estou na coca, hostia. Pero vas a estar, como a todos. Douche a miña palabra de que non. Mira, Mario, xa é bastante difícil agora que en calquera momento podes te matar contra unhas rochas ou acabar no cárcere. E se vos metedes no outro, eu non quero que che pegue un tiro a Garda Civil. Non quero pasar por iso. Isa, só che estou pedindo unha oportunidade. Non existas, Mario. Está pensado. Digo choveu, colega, estás melhor así, libre. E faime caso, vas te faltar de foder. Sego, non me dea lavar, Coñécela. Chámase Susana, meu, está desexando casaque. Pois saca ti. Pero que dis, tío? O 50 billetes é túa, podes levala para casa. Estouche falando en serio. Por esa pasta tela na casa. E polo menos limpa, hostia. Mario, tens que te animar, Agarra un momento. No, Sego, Sego! Sego, perdona. Mirache un meu. Despois conto algo, vale? Vale. Esta é Susana. Este é Mario, o meu colega. Vai, o meu irmán. Hola, meu amor. Que che quería Nando? Nada. Anda mal de cartos e quero entrar na área. Para mí non fagas. Como que non, meu? Que agora necesita máis que a min. Ti queres? Sí, bella.
Mario, carallo! A morrer, hostia! Queres que faga algo antes de que marches? ¿Qué? Se queres, limpo un pouco. E se non queres, non limpo. Como ti digas. Se queres, ordena isto un pouco. Non sei. Volverás moi tarde. Eu que sei. Cando volva, volvín. Mario, o que ti necesitas é alguén que coide de ti. E para iso estou eu. Vale. Mira, Mario, xa chegaron as lanchas novas. Que? Que tal con Susana? Ben, non hai queixa. Ai, que carallo. Segues co outro na cabeza? Pois, tío, se queres que volva, vas ter que mercala con algo bonito. Xalá fose tan fácil. Faime caso, Cona. Sei dunha xoiería en Vigo que ten moi bo material e moi ben de prezo. Ti trae un bo anel e xa verás. Mario, segundo, subid aquí un momento. Joao, podes nos deixar un momento, por favor? Sí. Que hai? Ei. Hola. Dixeronvos algo de facer unha descarga de coca? Non. Por? Non sei. A cousa estáse poñendo complicada. A xente comenta. Todo o mundo se está pasando a droga e non sería raro que vos ofrecesen algo. Así que xa sabedes. Se vos preguntan, que quede ben claro. Nós, só tabaco, de acordo? Veña. Ah, outra cousa. Encargaste vosado do Colina? Non tivemos tempo. E a que carallo estades esperando? Veña, ide por ali a mañá de iso, vale? Vale. Era a miña irmá, para ver se te encargaches do de Sofía. Dille que non se preocupe, está amañado. Mira que magua. Esa nena prometía, E ao final nun putículo. A ver si... Buenas noites. ¿Cómo domino los idiomas? Aí o tes. Hola, Veiga. Hola. E Mario? Na casa. Queres cear algo, son? Non, gracias, he veño ceado. Deixo-vos. Estaba leyendo el periódico. ¿Cómo Que? está el mundo? Que tal vos foi no Colina? Diso quería falar contigo. Cualquier página, oye. Veiga, ti sabes que eu te respeto moito. E iso que carallo ten que ver co Colina? Déxame que te explique. Fala. Sabes como a min que o negocio do tabaco vai para baixo daqui a nada. Iso está por ver. A ría é moi grande e hai sitio para todos. Pero agora é distinto, hai moitos máis cartos. Os colombianos xa hai que están metendo coca. E os que teñan as mellores redes van quedar con todo o negocio. Pois que metan. Faltache de algo a ti? Van quedar con todo o puto negocio. Coca, tabaco, cabalo, todo xunto. Iso non pasou nunca e non vai pasar agora. Veiga, non sei se sabes que o dono do Colina é un que está metendo cocaína cos colombianos. É iso que carallo me importa. Eu só vos dixen que lle desedes un susto. Non pode ser. Como que non pode ser? Aquí fais o que eu mando e xa está. Xuroche que non quería chegar a isto, pero non me deixes outra opción. Que carallo de opción?
Es un mamón, segundo. Sácame eso de diante ou douche un par de hostias. Non me fagas máis difícil, Veiga. Es un merda. Cala, hostia! Dame esa pistola. Dame esa pistola, Cona, dame esa pistola. ¡Solta, hostia! ¡Cala, cabrón! ¡Cala, hostia! ¡Cala, cago na hostia! ¡Cala, fillo de puta! ¡Cala, cago na hostia! ¡Cago na puta que te parió! Un enano con una gorra con un bombón encima. ¿Qué pasa? Merda, cago na Cona. Luego me explicaron que las últimas letras no hay Hostia que leerlas, puta. o sea que yo les recomiendo que si van a París Hostia. dejan calle un poco tapado, ahí. Porque el guía lleva calculada la elasticidad de la goma, la longitud de la pierna, todo calculado. Así que saíches buscar os teus amigos para ir tomar algo. Iso. Exactamente. E logo quedastes un cacho no peirao porque facía boa noite. Sí, E ata que hora estivestes na casa da tua moza? toda a noite. Toda a noite. Sí. Vaya, até que pecharon a taberna a iso das 4 da mañá. Dende cando coñecías a Veiga? Dende neno. E que tipo de relación tiñas con el? Era unha boa persoa. E eu tiñalle respeto. Sego, vou-te matar! Que fixaches, cabrón? ¡Filho de puta! ¡Tranquilo, hostia! ¡Tranquilo, Mario! ¡Vou-te matar, zorra! ¡Venga, podemos matar, pero no digas más tiempo, vale! ¡Antes o después tiene que pasar! ¡Tenlo que entender, hostia! ¡Que soltadme, hostia! Veña, está ben. Quero que marches. Prefiro que non esteas aquí. Podemos falar. Como andas? Ben. Viña a traerche isto de parte de Sego. Apareceron polo despacho e pedime que chas dese. Gracias. Mario, se sei que o que fixo Sego non estivo ben, pero pasado e o futuro futuro. As cousas son así e non se poden cambiar. Que sexan así non quero dicir que teñan que ser así. Merda, Mario, esperta dunha vez, as cousas están cambiando. Oh, e mírame o coche. Co tabaco canto tardaría en mercar un coche así. É só o principio, porque Sego está planeando operacións da hostia. Até eu vou ir a Colombia a pechar un trato. Mario, agora tócanos a nos sacar pasta cansa e ti telo teu sitio. De todas formas, ten cuidado. Todo isto vai estupar un día destes. Pero que vai estupar nada se todo o mundo está no allo? Sego está desexando que volvas. Non pode ser, Andrés. Eu xa non entendo o que está pasando. Está ben. Pero se queres volver, non tens máis que chamar. Gracias, pero non vou chamar. E sorte en Colombia.
É o mellor, non? Sí. Es un bo tipo, Mario. Raro, pero bo. E merece lo mellor. Volverá. Xo verás. Mario. Retírome. As cousas non andan demasiado ben. É mellor deixalo agora que podo, antes de que empeoren. Todo anda moi revolto. Xa. Anda, vai xogar co balón por aí. Veña. Antes, cando Veiga e eu empezamos con isto, os negocios pechábanse cun apertón de mans. Agora todo é demasiado complicado. Hai que andar con caralladas de bancos estranxeiros e cousas polo estilo. Se non se sabe nin onde están os cartos. En fin, Mario, xa estou fora, pero se te apetece traballar, fala con Mouta. Se queres, chamo eu e dígolle que vas da miña parte. Gracias, non fai falta. Teño cartos aforrados. Non hai problema. Vale. Pois nada, Mario. Moita sorte. Gracias. Home, Joao, que pasa? Un desastre, tío, un desastre. Para. Pasa. Estamos metidos nun lío. Perdemos todo o material. Trincaron-nos 2 lanchas, pillaron ao Lourido. Pero que pasou? Que fallou? Non o sei. Ni idea. E iso non é o peor. Sego, tive que mandar a Andrés de fianza, cos colombianos. Como? Era unha operación bastante gorda. E por iso os colombianos pediron un aval para ter a seguridade de que non se ian facer parvadas. E Sego mandou a Andrés. Xa sei o de Andrés. Pódese facer algo? Pouca cousa. Só esperar. Pero podes chamalos. Cos colombianos non funciona así. Van a matar. Iso non lle serve de nada. Supoño que quererán negociar. E agora? Hai que agardar a que chame. Mario, sinto moito.
Diga. Sí, son eu. No, perdón, agarda un momento. Iso non foi culpa nosa, Pois eu tamén perdi moita pasta, colega. Veña, vale. Que sí, hostia. Como está meu irmán? Vale. Outra descarga? Vale, está ben. Pero iso sí, en canto o material chega a terra quero o meu irmán nun avión de volta, Que? Nin de broma. Pero non che acabo de dicir que perdín a hostia de pasta, home. Non, de balde nada, tío. Tendes que darme polo menos o 20%. Non, nin de coña. Gratis non, oiches. Non hai trato de punto. Merda. Mira, espera, escoita un momento. Mira, menos do 5 non pode ser, Por debaixo de aí é imposible. Xa o sei, pero... Está ben. Hai outro cargamento. Se o facemos, soltan Andrés. Necesito que o día 26 pola noite non haxa ninguén na entrada da ría. Pero ninguén, ningún can. Vai facer falta moita pasta. Están empalmados co do barco e queren ver máis material. Canto vai custar? Polo menos 4 kilos. De acordo. Están en feixes de 1 millón. 2, 3, 4 e 5. Non quero ver a ninguén nesa zona, oiches? Como se alguén, mátote, e non o digo de coña. Non vai haber problema. Mas, chavale, é outra cousa. Quen se foi da lingua? Non sei como se chama. Un que pasa a cabalo en Vilaxoán, un merdas. Vale. Sego, como está o tema de Andrés? Está solucionado. Vou organizar outra descarga para recuperar as perdas. Menos mal que ainda confían en ti. Sí, xa. Pero desta vez só nos van dar o 5%. E como vas facer para pagala? Pois non o sei. Terei que falar con algunha xente que me debe favores para que me empreste pasta. E cando vai ser a descarga? Dentro de 3 semanas. A noite do 26 ou 27 ás 3 da mañá. O mercante vai estar en 42, 29 e 1203, a 200 millas de Sálvora. Iremos ata ali en 3 lanchas. As 2 que nos quedan e unha máis que teño que conseguir. Vou falar cos de Barreiro, a ver se me alugan unha. Mario levará a Catalina, e para as outras temos a David e a Nando. Cada un vai descargar unha praia distinta. Non quero correr riscos coa fiscal. Mario descargará no Carreiriño. Nando en Area Gorda. E David no Con Negro. Cando estamos na praia quero que vaiades a toda hostia. Joao, encárgate de contratar xente para controlar as estradas. Quero un fulano en todos os putos cruzamentos da zona. Vale. Eu estarei na nave controlando. Se algo vai mal, abortamos e cada un para a súa casa cagando hostias. Oe, sabes algo dese que se foi da lingua? Sei. Quero que vayas ti por ese fillo de puta que nos vendeu e te encargues dele. De acordo. Deixo en calquera sitio, que atopen dentro duns días.
Veña, pois iso é todo. Temos lo que facer caralludamente. Mario. Onde están todos? Xa sei, está todo preparado. Marcho. Espera un momento. Que? Gracias. Non me estás que dar por nada. Sí, amigo. Moitas gracias. Sei que estás aquí só por Andrés. Sego, non estou aquí por Andrés. Nin por ti, nin por min. Entón, por qué? É o que carallo sei. Había que facelo, estou aquí e punto. Mario, sinto moito terte merdado con este marrón. Sinto de verdade. Se tanto sentes, para que carallo te metiches, Sego? Merda, non sei, pero agora xa foi. Agora é importante salvar a Andrés e mañá volvemos ao de antes. O de antes de que? O de antes de que matases a Veiga ou o de antes de cando éramos nenos? Mario, podemos deixalo dunha vez? Sego, hostia, pola noite imos facer unha descarga de coca. E logo faremos outra e outra. Deixalo que, home? Toda a puta culpa é miña. Tiña que facerche caso. Oi, que hostia, Sego. A culpa non é túa, nin é miña, non é de ninguén. Eu que carallo sei de quen é a culpa, meu. Estamos nesta merda de mundo e non hai culpables, nin disculpas, nin... Non hai nada. O que hai é o que temos. Iso é o que hai. Xa. Sego, as cousas pasan. Iso é todo. Non hai máis historia. Voume. Tal todo pola casa? A casa está limpa, cambio. Pois veña, avante. Mario. ¡Rapidinho!
noso irmán Mario, a vida do cal quedou truncada por un tráxico accidente, para que Deus o acolla nos seus brazos. Roguemos ao Señor. Polos familiares e os amigos de Mario, para que atopen fortaleza na súa fe e motivos para seguir loitando. Roguemos ao Señor. Por todos os que morren de maneira violenta, para que alcancen a felicidade que nesta vida non puideron atopar. Roguemos ao Señor. Pola nosa sociedade, para que non faga da vida unha frivolidade na que imperen o prazer e o egoísmo. Roguemos ao Señor. Escoita, Señor, as nosas súplicas e recibe nos teus brazos o noso irmán Mario. Por Xesucristo, noso Señor. Amén. Podedes ir en paz. Damos gracias a Deus. Levaba isto con él. Era para ti.